10 fabricantes de cervexa artesá, principalmente de Galicia, pero tamén de León e Ponferrada, participarán na primeira edición do Ribeira Beer Fest. Terá lugar entre o venres e o domingo no Paseo do Malecón, onde se instalarán diferentes stands nos que degustar ata 80 tipos diferentes de cervexa. En Ribeira é a primeira vez que se fai esta actividade. Máis que nada unha degustación de unhas 80 clases distintas de cervexa artesanal, todas elas, moitas delas galegas. Hai tamén unha serie de actividades que acompañan a este evento, todas gratuitas. Todas. Eso é moi importante. Entre elas, un curso de elaboración de cervexa, actuacións musicais, obradoiros e unha zona de xogos populares para os máis pequenos. Pois o evento é moi familiar, temos unha zona de xogos populares para os nenos, temos concertos, temos DJs, temos concursos, un curso de elaboración gratuito para a xente de aquí de Ribeira que quera participar, que a verdad que estes cursos normalmente son en ser de 100 euros, aquí o vamos a dar gratis. Xa levamos 6 anos facendo este tipo de eventos. Noutras cidades hai xente que viu a estes cursos e logo acabou montando unha pequena fábrica e participando nos eventos. Entón, creemos que aquí en Ribeira é un pobo que non ten ahora mismo nadie que faga cervexa, que eu sepa. Entón, pois é algo bo para a vila. As casetas estarán abertas durante toda a fin de semana, entre as 12 da mañá e a medianoite.